Moi ben, pois está a rematar a feira e con iso tamén remata o tempo para conseguir algún selo nos stands. Tamén, de feito, está rematando a nosa ronda de entrevistas, pero de momento ainda temos algunha por aí. Como esta, en que entrevistaremos a Carlos Álvarez, un atleta e pai de Sara Álvarez. As entrevistadoras serán Sara e Ashley. Imos con elas. Let her march again. Welcome to the paradise. Far. Cuatro abrazos y un café. Apenas me desperté y al mirarte recordé que ya todo... Bos días, estou con Carlos Álvarez que, dende o 2014 hasta agora, conseguiu numerosos premios a nivel nacional e autonómico e tamén batiu 2 récords galegos. Carlos Álvarez fai salto de altura. Como estás? Hola, bos días. Ben. Bueno, só temos información dende 2014 ata agora, pero imaginamos que levas máis anos nisto. Dende cando faz? Bueno, o que é atletismo non o practiquei algo de novo, pero despois dediqueime a fútbol e facía bicicleta e, bueno, e retomeino. Mais ou menos con canta idade? Fera 7, 8 anos que empecé outra vez no atletismo. Alguna vez fixeches outra modalidade que non fora salto de altura? Bueno, salto de altura é o que se me dá ben, e é o que máis practico, pero tamén fago algo de velocidade. Cheguei a correr moitas carreiras populares. Vale, este ano xa batiches 2 récords, tes a mellor marca de España en pista cuberta e ao aire libre. Que máis tes pensado conseguir este ano? Bueno, espero batir o meu récord, claro, o do aire libre. Outra vez, porque, bueno, non... En Galicia está ben, pero para cómputo de España ainda vai ser superado, entonces espero nestes 2 próximos meses elevalo uns 5 ou 6 centímetros. Que se sente saber que a túa filla tamén sinte gran paixón polo atletismo? Home, pois a verdade é que estou moi contento. E, bueno, realmente retomei porque ela empezou no atletismo, entón eu retomei despois outra vez a vida deportiva esta. Bueno, tantos anos practicando, imagino que algunha vez te lesionaches. Sí, este ano está sendo moi bo, que non tuve ningún tipo de lesións, pero non todos os anos sempre hai algo. Pero, bueno. Foches nominado á Gala do Atletismo. Que sentiches? Bueno, a verdade é que non o esperaba, pero, bueno, sí, compartir a Gala do Atletismo con xente moi importante a nivel internacional, pois a verdade é que tanto eu como a miña familia fomos moi contentos e pasámoslo moi ben. Que o que pensaches, sentiches a primeira vez que gañaches o galego? Bueno, realmente non lle dei demasiada importancia, porque o nivel en Galicia tampouco é que sea altísimo, depende das... Pero, bueno, agora deille moita máis importancia ahora no de España, porque eso, aí sí que ou tes que saltar ou quedas de último. Chegaches a pensar nese momento que conseguirías ser campeón de España e batir aqueles 2 récords? Os 2 récords sí que tiña claro que se iba a batir os galegos que non estaban moi altos, pero o de España sí que non contaba co seu campeonato, pero non co campeonato. Bueno, a túa familia animarache ou apoiarache nisto, non? Sí, por suposto, é importante sempre o apoio da familia. Están todos bastante volcados nesto. Pois moitas grazas por estar aquí hoxe e deixarnos facerche esta entrevista. Espero que disfrutes moito da feira e que gañes moitos premios máis. Gracias a vos. Cuatro abrazos y un café. Apenas me desperté.